Unha das medidas que nós queremos levar no noso programa é a posta en marcha o inicio da primeira liña do tranvía de Vigo, que é factible, que vai ser absolutamente viable e rendable. E non temos simplemente un anuncio, temos o percorrido, un percorrido que daría cobertura a máis de 50.000 persoas que traballan nalgún dos centros industriais, logísticos e sanitarios deportivos que conforman a nosa poboación. Para isto temos idea, temos proxecto e temos, ademais, fórmula para facer viable e efectivo a posta en marcha. Desa maneira, e como decía ao principio, nós temos modelo de cidade, temos proxecto de cidade. Desa maneira estaríamos absolutamente vertebrando todo o transporte na nosa cidade, partindo da chegada ao AVE, unindo con esa liña de tranvía, unindo coas circulares nos barrios e parroquias e, definitivamente, unindo con transporte intermetropolitano e con transporte de ría. Este é un proxecto que vamos a presentar á cidadanía e un proxecto que nos comprometemos a poñelo en marcha se o vindeiro 22 de maio a cidadanía decide que Santi Domínguez é alcalde desta cidade e que o BNG abandeire unha vez máis o goberno de Vigo.